E agora imos coa segunda das aplicacións que empregaremos para facerlle chegar os nosos vídeos a unha gran cantidade de público. En este caso, farémolo coa comunidade xorda. Ben, no buscador de Google o que buscaremos será text to sing e entraremos na aplicación Text2Sing adapta textos e vídeos en lengua de signos. Nos o que faremos será irnos aquí, a entrar en Text2Sing, e xa estaremos rexistrados coa conta da aula. Vale? Lembrade que temos unha conta para registrarnos en cada unha destas páxinas que son necesarias para o uso e disfrute de cada un dos nosos vídeos. Polo tanto, nesta páxina, no inicio, veides que pon aquí mis peticiones. Así que en mis peticiones o que faremos será crear unha nova petición. Adxuntaremos un documento, vale? Neste caso, non vamos a xuntar nada, pero bueno, teríamos que adxuntar un documento, decir se é urxente ou non a súa tradición e o tipo de texto ao que estaría dedicado. Se queremos a lengua de signos, que será esta primeira, e daríamoslle a enviar. Vou cortar aquí o vídeo e, cando me contesten desta petición, volverei a continuar co tutorial. Ben, se vos dades conta, xa nos chegou ao noso correo electrónico unha confirmación de que a nosa petición xa foi enviada correctamente e deste xeito nos o que faríamos sería enviar os guións a esta páxina e pouco a pouco iríannos enviando dun xeito gratuito para facer que o noso proxecto sexa o máis diverso posible.